vou a facer da ficha 20 o exercicio 1, o exercicio 3 que dá ABAU de Galicia do 2024, método de RUT. Nos dá unha función de control que está de aquí, S4 máis 2S cubo máis 4S máis 5 igual a 0, e nos di que apliquemos o método de RUT para ver se o sistema é estable ou non. Entón, para aplicar o método de RUT, poñemos aquí o que sería, pois aquí temos un 1, un 2, un 4 e un 5. Escribimos S4, a tabla de RUT, S3, S2, S1, S0. E vemos aquí, isto me está saliendo, bueno. Vemos aquí que S2 sería 0, vale? Esta función sería un S4 máis 2S3 máis 0S2 máis 4S máis 5 igual a 0. Entón temos 1, 2, 0, 4 e 5. Os colocamos así en diagonal, facendo zigzag. 1, 2, 0, 4, 5. E o resto serían ceros. Aquí son ceros e aquí á dereita todos ceros. Vale? Vale, entón para calcular o método de RUT necesitamos saber que hai en esta columna. Se nesta columna hai algún número negativo, pois entón o sistema non é estable. Se a columna salen todos os números positivos, o sistema é estable. Vamos a ver como facemos para calcular o valor de aquí. Isto sería B1, B2, C1, C2, C3, C4. Vamos a ver como facemos para calcular B1. Para calcular B1 temos en conta que o denominador sería este de aquí. Vale, este sería denominador. Entón B1 vai ser igual a, abrimos paréntesis, menos un determinante e o 2. En B2 pasa igual, B2 determinante e o denominador 2. Que poñemos aquí no determinante? Pois poñemos o que temos encima, 1, 2, 0, 4. Que poñemos aquí para este? 1, 2, 0, 5. Vale, se fago este determinante sería 4 menos 0 partido por 2. O determinante sería esta multiplicación menos isto de aquí, tendo en conta que aquí vai negativo. Entón nos quedaría menos 2. Menos 2, vamos a poñer aquí un pouco máis despois aquí en forma resumida e ordenado. Entón aquí sería 1, 2, 0, 4, 5, 0 e aquí lle poñemos un menos 2. Aquí nos quedaría menos 0 menos 10. Nos quedaría 5. Entón aquí poñemos 5. Vale, moi ben. Vamos a calcular C1 e C2. C1, C2. C1 sería, poñemos para C1 o denominador que sería menos 2. Menos 2 de denominador. Para C1 e para 2. Vale, sempre o denominador que temos aquí encima. Menos o determinante. E este determinante para C1 sería 2 menos 2. E poñemos o 5. 2 menos 2, 4, 5. 2 menos 2, 4, 5. E o determinante para este sería 2 menos 2, 0, 0. Vale, entón aquí isto nos sale 0. E arriba nos sale menos 10 máis 8. Entón nos queda menos 18 partido por 2 igual a 9. Así que aquí sería un 9. Vale, e aquí sería un 0. Moi ben, vamos a calcular D1, isto sería D1, isto sería D2. D1 sería igual a, poñemos abaixo de todo, denominador que sería un 9, menos o determinante de o que teño encima, menos 2, 9, para todos, 5, 0, e aquí este sería 0, 0. Este saldría 0, vale, este sale 0. E isto sale menos 0 menos 45 partido por 9.
sale 5. Vale. Vamos a revisar a primeira columna da táboa de root e vemos aquí que hai un negativo. Como hai un número negativo, pois o sistema é inestable, vale? Sistema inestable.